Unha das actuacións máis cuantiosas, de preto de 250.000 euros, irá destinada ao acondicionamento da rúa Outeiro Baixo. Ademais da renovación do firme moi deteriorado polas obras que se executaron na zona, solucionaránse os problemas de accesibilidade e as deficiencias nas redes de saneamento e abastecemento. Co fin de humanizar a zona, procederase tamén a delimitar os espazos peonís, instalar novo alumeado e a creación de zonas verdes. Unha actuación similar executarase na rúa Horta das Romeras, cunha achega da Deputación de 185.000 euros, dos 239.000 os que ascende o proxecto. A Deputación investirá tamén 89.000 euros nas obras de humanización do entorno do coñecido como a Cruceiro dos Milagres, na parroquia de Baroña. Trátase dun ben de interese cultural, polo que se creará unha área de esparexemento dotado con mobiliario urbano e zonas verdes. En materia de saneamento destinaránse máis de 180.000 euros á instalación de colectores, execución de pozos de rexistros e acometidas ás vivendas en varios núcleos rurais da parroquia de Camaño. Todas as actuacións están en fase de licitación, tras a publicación do anuncio na plataforma de contratación do Estado.